Benvidos un día máis a miña canle. Hoxe traio outra recreación dunha figura mitolóxica galega, neste caso das meigas, e traio unha versión así un pouco inventada. Hello. Dios, qué rara. A ver cómo acabamos esto, ¿eh? Empezamos así. A ver cómo acabamos. Vale. Agora, bueno, base a verdade que non me vou botar, que as bruxas non se botan. As meigas, ao igual que as bruxas, son mulleres con poderes máxicos, con poderes sobrenaturais. Sin embargo, as meigas sei que son mulleres que están moi relacionadas cos pactos co diablo, con botar mal de ollo, con facer mal a xente, con facer esconxuros. En cambio, as bruxas eran estas mulleres que desfacían estes meigallos. Eu a verdade é que pensaba que eran un pouco mesmo, si que algunha diferencia pensaba que había entre as bruxas e as meigas, pero non sabía que as meigas estaban relacionadas co mal e as bruxas co ben. Entón fixen así unha figura un pouco máis escura, máis ligada a isto, o mal. Tú eres mi rey, A primeira referencia de persoas que practican a maxia en Galicia provén de 1289, cando un sínodo en Santiago de Compostela prohibiu aos clérigos que sexan adivinos ou encantadores. No século XVI, no Obispado de Ourense tamén se prohíben estes actos, pero ainda se fala de mulleres feiticeiras e non de bruxas ou de meigas. Parezo Drácula. Bueno, o eyeliner neste lado, como podéis comprobar, no. Pero bueno, este es Amaín. Puede ser guapo, pero mellor ir mal. No. Un lápiz negro, hola. Bueno. Mellorará, prometo. Non me gusta o do vermello aí. Creo que lle vou poñer vermello por abaixo e arriba todo negro. Va. Negro, negro, tuturú, tuturú, tuturú. Negro, negro. Posteriormente, a Inquisición perseguiu a calquera persoa supostamente vinculada ca maxia ou cos pactos co demo e, ademais de torturalas, fixeron o que se coñece como a queima das bruxas, que matou a miles e miles de persoas. A finais do século XVI e principios do XVII atópanse nas actas da Inquisición a diferencia entre as feiticeiras e as bruxas. As feiticeiras estarían relacionadas máis ca manipulación de ervas, ca creación de pócemas, en cambio as bruxas estarían ligadas aos tratos co demo, ao mal de ollo, ás mortes e a todo negativo. É aquí, por fin, no século XVII, cando na Inquisición de Santiago aparece a palabra meiga para referirse á bruxa maléfica, cuxo propósito é enmeigar ou facer malo ás persoas ou animais. Bueno. Vale, agora que atapa isto de pintalabios, nunca lo sabremos. Voulle botar eyeliner. Voulle botar aquí, por la parte de arriba, para facer unha media lúa. Porque non confiamos nas nosas capacidades para facela. Hai moitísimas formas de protexerse das meigas, según a sabedoría popular. Por exemplo, a miña avoa ten diante da súa casa un castiñeiro que di que ese tipo de castañas que dá, bueno, ten moitísimos castiñeiros na súa casa, pero xusto esas castañas protexen das meigas. Pero iso, que hai moitas formas distintas de protexerse das meigas, como levar un dente de allo ou levar distintos colgantes, saltar un número determinado de veces as cacharas en San Xoán. Hai moitísimas formas que se coñecen para protexerse. Bueno, máis ou menos. Así en xeral. Vale, imos facer así como simboliños paganos ou algo. Bueno, paganos, da Wicca, estas cousas. Bueno, imos facer rayas e cousas. Que a mí é o que máis me gusta, verdad? Facer merdas pola cara.
Vale, acabo de borrar estes puntiños que me fixei aí que están horribles. Ai, Dios, que parece agora? Bueno, está ben. Vamos facer un lunar destes. Parece máis unha bruxa ou parece o Marilyn Monroe? É aquí, a verruga da bruxa é aí, non aquí. Bueno, vou facer bastantes. Bueno, estaríamos agora nun rito Noite San Xoán ou así, Noite Bruxas, porque madre mía, en fin. Ademais de todo isto que vos conto, tamén existían distintos tipos de meigas, cada un cas súas características. Por exemplo, as meigas chuchonas eran as máis perigosas porque chuchaban o sangue dos nenos. Tamén estaban as voadoras, as damas de castro que vivían baixo os castros milenarios, as feiticeiras que eran mulleres ancianas que, aínda que así de primeiras non apetecía acercarse a elas, tiñan un canto que hipnotizaba os rapaces que se achegaban ao río e facían que se afogaran. En parte, por eso non teña nin idea de como facer unha meiga, porque hai moitísimos tipos delas, porque sí que sabía que estaban relacionadas co mal, pero claro, hai tantas características diferentes que se lle atribúen a elas que era un pouco como, vale, me lo invento. Vale. Ah, e a quitar este tamén, non? Si, quito este e estes. E fago algo máis? Non. Está ben así. Bueno, está. Vale, acabo de quitar os puntiños estes que tiña aquí e o que fixen foi, non se ve moito na cámara, pero como ese borroncho que tiña, difuminalo así para que quede como olleira. Quitei este de aquí e... bueno, vou retocar os beizos e colorete e xa estaría a maquillaxe. Como xa dixera no vídeo da noite de San Xoán, hai certos días no ano no que as meigas fan distintos ritos. Por exemplo, en San Xoán dixera que se reúnen no Monte Pindo. Tamén hai unha fonte en Cangas na que se di que se reunían para pensar maleficios ou cousas que facerlle os homes. E unha destas noites máxicas para elas, ou máis importantes para elas, é esta noite de Samaín. Así que moito cuidado porque a velas hainas. Bueno, acabo de poñer este vestido que me parece bastante bruxa. Nada, agora vou poñer un colar de coiro. Vale, así. Acabo de inventar un pouco o que é a personaxe, vale? A ver, podría estar mellor, sí, pero tamén podría estar peor, entón imos quedar con eso. E a verdade é que me parece unha maquillaxe bastante fácil para Samaín. Poste un vestido negro ou algo así, ou roupa negra, aí xa estaría, verdad? Un gato negro. Mira, este sí. La bruja, piruja. Bueno, non sei se as meigas son así, se eran tan rechulonas, pero é verdade que me sinto... Está bien. Bueno, pois espero que vos gustara este vídeo, un máis desta colección de vídeos de maquillaxes de Samaín con figuras mitolóxicas. Nada, que ata o próximo vídeo. Chao, chao.